No, si me deixades, pois fago unha pequena introducción e logo xa atendemos as preguntas que creo que sería o máis dinámico. Vale, bueno, pois nada, moitas grazas por convidarme e nada, quería saudar os representantes dos medios e probablemente vou dicir alguna cosa que non vos gusta moito, pero, bueno, chamádeme para que fale e vou a falar. Eu represento, ou son o portavoz de dúas asociacións no Baixo Miño, no sur de Vigo. Somos o Instituto de Estudos Miñoráns, somos a asociación SOS Serra da Groba, que levamos moitos anos, levamos desde 2005 preocupados pola instalación eólica que se pretende na nosa zona. Pero enseguida fomos plenamente conscientes, de que o problema non é local da Serra da Groba, o problema non é local da nosa zona sur de Vigo, sino que é un problema que afecta a outras zonas de Galicia e de que maneira. A pouco que levantamos a vista, dámonos conta que a afectación de todo o país é absolutamente brutal. Cando digo país, digo Galicia, porque se digo Estado, e me fixo, ou nos fixamos, en Castela León, en Castela Mancha, en Aragón, sobre todo, e nos fixamos na diferencial que hai en lugares como Madrid, decía o compañeiro, Baleares, Cataluña, País Vasco incluso, Valencia. Temos moi claro unha diferencia entre España rica e España pobre. España beneficiada e España perxudicada. De acordo? E dentro da España perxudicada, unha das máis perxudicadas somos nós, os galegos e galegas. Entonces, esta problemática rebaixa moitísimo a realidade de cada local. E é por eso que, traballando en conxunto e falando uns cos outros, aparecen asociacións espontáneas como a que vos convocamos hoxe aquí, donde estamos xente moi diferente, de diferentes partes do país, e hai outras asociacións que tamén traballan e nas que tamén estamos implicados. É difícil organizarse, pero estamos no camiño. E os responsables son sempre os mesmos. Temos que ter en conta que isto non vai de sustentabilidade, de cambio climático, de novas tecnoloxías, de enerxía verde. Non, isto é unha absoluta trampa. É unha trampa orquestada por quen saca beneficio, que son as empresas. É unha trampa orquestada por quen saca beneficio, que son os políticos que nos gobernan en Galicia, dirixidos primeiro polo señor Feijóo, despois polo señor Rueda, e sempre co conselleiro responsable de Industria, Francisco Conde, que é o que agora se marcha para Madrid vía Congreso dos Diputados encabezando a lista de Lugo. Entón, hai que falar desto e falar moi claro. A invasión eólica empeza con un ermo legislativo que intenta centrarse desde o MITEC, o Ministerio de Transición Ecolóxica e Reto Demográfico, o nome ten cachondeo, o sea, reto demográfico, atacando a España despoboada e atacando a España pobre directamente. En abril de 2020 sacan un Real Decreto que establece 22 meses de prazo para que aquel sin dios normativo que había sobre os eólicos, calquera proxecto eólico que non obtivese unha declaración de impacto ambiental favorable en 22 meses decaía automáticamente. Estes 22 meses caducaban o 23 de abril de 2022. Pero a finais de 2021, coincidindo co final do ano e con esas modificacións que se fan das leis de presupostos e leis extraordinarias, o BOE publica outro Real Decreto que amplía 9 meses máis. É dicir, xa non é 23 de abril do 22, sino que é 23 de xaneiro do 23, antes de onte. Hacia final de ano houve un tirapuxa, recordaredes, entre a Consellería señor Francisco Conde e a señora Teresa Rivera, ministra Miteco de Madrid, para que se ampliasen os prazos porque non daba tempo. Aí a Xunta nos vendeu coa connivencia dos medios de comunicación, algúns máis que outros, dicindo que a Xunta quería e non podía, entón tivo que facer o esforzo de contratar persoal que traballa o guardeo sábados, domingos, noites e fiestas de guardar, coincidindo con Nadal, para conseguir aprobar as días que lle faltaban. Foi unha auténtica loucura de aprobación de días, pero chegando o 23 de xaneiro, o xoves anterior, xoves de Consello da Xunta, o señor Rueda e o señor Conde apareceron dicindo que non, que xa se aprobara en decembro, e é certo, nas modificacións da lei de presupostos do este ano 93, se aprobou unha
unha salvedade, unha adicional, donde eles calificaban como rede de seguridade. É dicir, os proxectos que o 23 de xaneiro non teñan día favorable, non pasa nada porque se conxelan e xa quedarán aí ata que vayan conseguindo a documentación necesaria para retomar os proxectos. A partir do 23 de xaneiro hai que contar 3 meses, a legalidade do día así, e nos ponemos no pasado 23 de abril. O 23 de abril tiñan que ter sí ou aprobada a autorización de construción e administrativa os proxectos que xa tiñan día favorable. Isto é un pouco complicado, pero depois vos lo paso por escrito e o teredes clarísimo. Ben, houve un follón, recordaredes, porque pasou o 23 e non se soubo nada, non había maneira de saber, e dende a Xunta se falaba, así ao lonxe, o señor Conde e compañía falaban de 75 parques autorizados. Donde son e donde están? Non o sabemos. Non o sabemos, nunca se publicou de maneira oficial, salvo, e non sei se agora na sala hai algún representante de La Voz de Galicia, o día 27 de abril, A Voz de Galicia publicou unha noticia cunha infografía donde se poden consultar os 75 parques que a Xunta autorizou. Ben, a Xunta di que os ten autorizados, non os dá publicado, entón a data que vale é a data na que se asina a súa aprobación, é dicir, o 23 ou anterior ao 23 de abril, aínda que no DOGA se publique máis tarde. Fixádevos que tardaron máis de un mes en empezar a publicar no DOGA e a conta gotas, hoxe 3, mañá 4, logo 5, os parques que foran autorizados antes do 23 de abril. As eleccións foron o pasado 28 de maio. Bueno, se isto non é manipulación, parécese moitísimo. Se isto non é facer trampa, parécese moitísimo. Aínda hoxe, no DOGA de hoxe, aparecen publicadas as autorizacións de 2 parques, o Mistral e o Tramontana, en Baltar e Cualedo. O sea, isto é absolutamente escandaloso. E escandaloso é cando nos poñemos a traballar e decimos, bueno, fragmentación fraudulenta, isto de que vai? Ben, a lei di que estamos falando de proxectos eólicos. Ben, temos que entender que un proxecto eólico é un proxecto per se, capaz de funcionar de maneira autónoma. Ten os seus aerogeneradores, ten as súas instalacións, ten a súa conexión e é capaz, sin depender de outro proxecto, é capaz de proporcionar enerxía eléctrica á rede eléctrica estatal. Se non é así, non é un proxecto. Calquera cousa que sexa, e di a lei, partir este proxecto en diferentes fases é irregular. Entón, a primeira irregularidade pasa porque os proxectos eólicos levan, en primeiro lugar, a definición do parque eólico. É dicir, aerogeneradores, torre meteorolóxica, os que alevan, que hai algúns que non alevan, e non pode funcionar un parque eólico sin torre meteorolóxica e sin torre de control, e subestación. Pero é que hai outro proxecto vinculado a ese parque eólico, que é como esa subestación se vai a conectar á rede eléctrica estatal. Entón, polo menos temos aí 2 subproxectos para un parque eólico. Tamén a lei di que os proxectos non poden compartir territorio e pretender ser avaliados dende o punto de vista medioambiental separadamente. Nada impide que se combinen, que se consulten, que se poñan de acordo, que compartan instalacións. Nada impide eso. Pero facer eso obriga a tramitalos medioambientalmente en conxunto, tendo en conta todas as afectacións medioambientais sinérxicas e acumulativas. Facelo pretendendo separar cada proxectito en iniciativas diferentes e independentes, o único que persigue é salvar a lei. Hai un exemplo clarísimo que é o que ten que ver na zona de Obierzo-Valdeorras, que son 5 parques eólicos promovidos polo mesmo grupo empresarial Balear, con 5 nomes de empresas diferentes, cada unha das empresas registrada o mesmo día no Rexistro Mercantil de Palma de Mallorca. Os números CIF destas empresas son prácticamente consecutivos. Aparentemente son empresas diferentes, pero os cadros directivos son sempre os mesmos. Pretenden montar 5 parques eólicos nesa zona, atendendo aos nomes Neboada, Treboada, Ventumelo, Orballeira
e Seada. Non é o parte de Meteogalicia, é unha tomadura de pelo. E isto se repite en todos lados, se repite no Courel. No Courel temos un conxunto donde destacan moi claramente tres parques eólicos, no Courel, perdón, nos Ancares. Destacan moi claramente tres parques, chámanse Serra do Furco e Serra da Piñeira, e no medio está o Serra do Colmo. Claro, isto é o colmo. E é justamente o Serra do Colmo o que ten un contrato, un tratamento preferente porque vai a ter conexión directa para suministrar a Alcoa. Desde Becerreá ata San Cibrán, o Parque do Colmo é o